Ben, pois eu cheguei ao mundo da escrita, ao mundo da creación literaria, ainda que é unha creación literaria moi sui generis, porque realmente o que fundamentalmente transito ou escribo son sobre todo páxinas de corte ensaístico. Entón, nese sentido, vinme un pouco abocado, sobre todo o mundo da crítica literaria e da interpretación de textos alleos, o pouco de acabar a carreira universitaria, a Filoloxía Galego-Portuguesa, das primeiras experiencias no ámbito do ensino, alguén me ofreceu a posibilidade de publicar un artigo xustamente sobre Celso Emilio Ferreiro nas páxinas dun xornal que xa desapareceu, que se chamaba o Diario 16 de Galicia. E daquela, pois a partir de aí, veu todo enfiado, houbo unha continuidade no labor crítico, empezando a colaborar nun suplemento literario do Diario 16 de Galicia tamén, e desde aí, pois xa desto hai case que 17 ou 18 anos, pois as actividades foron diversificándose no que se refire á realización de edicións críticas, de escritores galegos, sobre todo Celso Emilio Ferreiro, Manuel Luis Acuña, Lueiro Rei. Moitas veces teño pensado que por que cheguei sobre todo a este tipo de traballos da interpretación, da valoración da creación literaria doutros escritores, e non me dediquei eu directamente á creación literaria dun xeito máis canónicamente entendido, como pode ser a poesía ou como pode ser a narrativa. Tampouco me atopei realmente ninguna explicación. Se cadra síntome máis cómodo no ámbito da interpretación do que outros escritores e escritoras, contemporáneos ou non, pero sempre dentro do sistema literario galego, fixeron. Nese camiño ando, o que non quere dicir que non peche as portas cara ao futuro de probar sorte noutros xéneros creativos que non sexan o ensaio, que non sexa a literatura un pouco de reflexión ou de valoración.